Con esta virulencia ardía esta noite un restaurante de Sada. Estaba pechado, polo que afortunadamente non houbo danos persoais, nin animais, xa que tiña pegada unha corte. Os bombeiros puderon salvar todos os animais. Moi recuberto todo de madeira, moita decoración ornamental de madeira, por eso complicou tanto as tarefas de extinción. Ola, boa tarde. Minutos antes das 12 do mediodía comezaban a baixar no Porto da Coruña os pasaxeiros do Ambition, o cruceiro afectado por un gromo de norovirus. 21 persoas afectadas pola gastroenterite tiveron que quedar a bordo, Andrea. Iso é, 2.700 pasaxeiros que ían a bordo dese cruceiro puideron baixar case todos, excepto esas 21 persoas que tiveron que facer corentena e continuar con ese protocolo sanitario ou estar contaxiados. Unha decisión que tomaron os técnicos de Sanidade Exterior tras a súa avaliación. Nos invernadoiros de Herbón hai, polo momento, poucos pementos. O exceso de chuvia fixo que a sementeira máis tarde do habitual. Se o tempo mellora, esperan que a finais de maio estean os pementos de Herbón nos mercados. O tempo está afectando esta campaña moito, con un retraso como mínimo de 15 días, porque non está favorecendo nada que as plantas crezcan e se desarrollen para que boten a flor e coaje o fruto. O sector gandeiro ten unha cita imperdible esta fin de semana en Xunqueira de Espadanedo, na provincia de Ourense. As mellores cabezas de vacuno, de caprino, de ovino e equino xúntanse na mostra de gando que repite despois do grande éxito do ano pasado. Con este evento, os veciños de Xunqueira de Espadanedo queren poñer en valor o sector de moito peso na comarca. Aquí, no, veña no. É a nosa noticia de portada. Un virulento incendio destruiu esta noite un restaurante de Sada máis unha corte de animais anexas en que houbera danos persoais. Si foron de importancia os danos materiais, Iria. Si foron varios veciños os que alertaron a emerxencias logo de escoitar uns estouridos e ver as lapas que saían no interior deste recinto dun clube privado aquí no lugar de Souto. Desprazáronse os bombeiros de Betanzos que nun primeiro momento comprobaron que o lume estaba descontrolado, dai que pedisen reforzos ao parque de Arteixo. Tamén se achegaron dúas motobombas dos servizos forestais. No operativo participaban tamén efectivos da Garda Civil e da Policía Local de Sada. O lume comezou no restaurante e ameazaba un alpendre lindeiro con maquinaria e animais que puideron poñer a salvo sen danos. Contra as 4 da madrugada daban por extinguido o incendio que se producía nun momento en que o establecemento non estaba aberto ao público, de aí que non haxa que lamentar feridos. Iso sí, os danos materiais son moi importantes, xa que toda a zona de restauración quedou calcinada e as lapas afectaron tamén a uns invernadoiros que había na parcela. Estaba moi recuberto todo de madeira, moita decoración ornamental de madeira, por eso complicou tanto as tarefas de extinción. O que nos comentan é que alrededor das 4 da mañán o lume xa estaba completamente extinguido e non houve que sufrir nin daños persoais, nin nada. Había unha corte que tiñan varios cabalos que foron evacuados a unha zona máis segura onde podían estar eles tranquilos e despois non había máis animais ni nada. Así que había moi preto, había uns tipo invernadoiros que foron calcinados polas chamas por derretidos os plásticos por completo. Efectivos do Servizo de Protección da Natureza da Garda Civil da Coruña investigan 4 persoas como presuntos autores de delitos de incendio forestal. Investígase un home de 67 anos como presunto autor dun incendio intencionado ocorrido no municipio de Aranga en marzo e outras 3 persoas como presuntos autores de delitos de incendio forestal por imprudencia grave nos municipios de Vilasantar, Abegondo e Betanzos durante o pasado mes de abril. Ben, 21 persoas están afectadas polo norovirus no barco Ambition atracado na Coruña. O resto de pasaxeiros desembarcaban na cidade hai nada hai un par de horas, Andrea. Iso é, 2.700 pasaxeiros que ian a bordo dese cruceiro puideron baixar case todos, menos esas 21 persoas que tiveron que quedar confinadas e seguindo ese protocolo sanitario debido a que están contaxiadas polo norovirus. Unha decisión que tomaron os técnicos de Sanidade Exterior tras a súa avaliación a bordo que durou aproximadamente unha hora. Este cruceiro partía o pasado 6 de maio dende Escocia, fixo escala en Burdeos e foi ali onde comezaron os síntomas de vómitos e de diarrea e tamén
onde comezaron esa corentena. Agora, como dicimos, o barco está aquí no porto da Coruña e está previsto que a partir das 8 desta tarde continúe o seu traxecto de cara a Xixón e logo de cara a Bilbao. Situation is improving now. Okay. Yeah. So, and there's a lot of sanitisation going on. They've kept us as safe as they can, and it's up to us to keep us safe. Nobody was panicking. You know, there was nothing that we felt that was serious. Ben, cambiamos agora totalmente de asunto, poñemos ao descuberto algúns dos agochos máis surrealistas dos narcos. Van ver que a súa creatividade non ten límite, segundo a droga que queiran mover o destino desa mercadoría. Como exemplo, o caso dun motorista o que detiveron recentemente en Caldas con cocaína oculta nos xenitais. Camuflada en froita, en aceite de coco ou en cargamentos de sal, a inventiva dos narcos non ten límite. Dentro de troncos, dentro de caixas de froita, das formas máis inverosímiles ou máis difíciles para nós, pois mezclado con outras sustancias. Dende mezclar a cocaína, sobre todo a pasta de cocaína, mezclala en cerámica, con combustibles, con gasoil, calquera outra forma de ocultación que dificulta a actuación policial. E, como un escape room, os equipos de loita contra os narcos teñen pistas e séguenas. A cuestión e a dificultade do noso traballo é dar con esa forma de ocultación, porque se a cocaína ben camuflada nuns troncos, nun envío de madeira desde un país de Sudamérica, pois a dificultade está precisamente en saber que estaba aí dentro, non? Tiran de escáner en portos ou aeroportos ou de cans os fíos compañeiros, pero as posibilidades son tan grandes. Buscan esas formas de ocultación, algunhas moi difíciles de detectar, incluso cos cans, non? O exemplo que poñía do gasoil, por exemplo, precisamente o obxectivo é dificultar a acción do can, non? Porque o gasoil ten un olor moi fuerte, unhas características que dificultan o traballo do can, non? Para cantidades máis pequenas usan coches. Un vehículo, un turismo, un camión, ten moitos ocos, moitos espacios nos que se pode esconder unha cantidade importante xa de droga, non? A veces temos que desmontar vehículos enteiros. E corpos. Por fora, a roupa que é o máis sinxelo, camuflada en pelucas, en escaiolas, simulando unha fractura. E por dentro. O máis habitual, o normalmente, nos orificios corporais. É habitual, por exemplo, nos centros penitenciarios, pois que as visitas oculten as drogas pois na vaxina as mulleres ou no ano. Estas son imaxes dunha nena de tan só 12 anos a que pretendían usar de mula. Escrúpulos cero. Tiña o estómago cheo de bolas de cocaína, co risco que supón. Esa persona en orixe traga pois esas 90, 100, incluso 150 bolas de cocaína envoltas en preservativos para pasar os filtros policiais e cando chegan aquí pois extraen esas bolas. O motorista de Caldas levaba a coca pegada nos xenitais, delatanse eles mesmos. Nos manexamos varios indicios, é dicir, posibles antecedentes, moitas veces pola súa propia actitude, é dicir, nerviosismo. Xo dixera Einstein, a imaginación é máis importante que o coñecemento, a dos narcos é infinita. En Vilagarcía, no lugar da Laxe, un condutor que trataba de fuxir dun control de policía local puxo en perigo un peón, un ciclista, outro condutor e tamén unha patrulla da Garda Civil. Cando o condutor viu o control dos axentes, tratou de fuxir converténdose en todo un risco para a circulación. Cando se viu acurralado, ele e máis o seu acompañante abandonaron o coche a pé. Fui aí cando os axentes o interceptaron. Deu positivo nos controles de alcohol e drogas, tiña o permiso de conducir caducado e xa fora condenado anteriormente por un delito contra a seguridade viaria. Os mariñeiros de Redondela teñen un novo inimigo, o peixe sapo lusitano, unha especie propia de augas atlánticas portuguesas que se está asentando desde hai uns anos na costa galega e supón unha ameaza, neste caso pro choco, porque o come ou o ataca. Este é un dos últimos exemplares de peixe sapo lusitano que entrou nas redes dun mariñeiro de Redondela que andaba ao choco. É unha especie de augas atlánticas africanas, pero desde hai uns anos está se asentando na costa galega. Os primeiros avistamentos aquí na ría foron no 2018 e ata agora sí que estamos vendo un aumento nas súas capturas e nos seus avistamentos porque debido ao aumento das temperaturas do auga de mar e debido a que nestes últimos tempos, nestes últimos anos, os afloramentos disminuíron moito na súa frecuencia e os hundimentos son moito máis largos, entón provoca que as correntes sexan de norte a sur, o que provoca que todos estes individuos e especies migren hacia as nosas costas. Hai cuestión de 5 ou 6 anos empezámoslo a ver por aquí, pero agora xa é masivo, todos os días
collemos 15 ou 20 exemplares, cada vez que de máis tamaño. O aumento da poboación desta especie preocupa os mariñeiros de Redondela. Din que supón unha ameaza pro choco. Son exemplares que poden alcanzar os 55 centímetros, ou seja, que son bastante grandes e ata os 2 ou 5 kilos de peso. Aliméntase sobre todo de crustáceos como caranguexos e tamén de moluscos. E aquí a preocupación que temos é polo choco, porque sabemos que sí que deixa marcas nos chocos e sí que se alimenta de chocos, pero non sabemos ata que punto. O problema é que nos lastima moito choco e nos come, sabe Dios canto, porque non sabemos canto, pero ven moito choco na rede lastimado, moito choco comido. De feito, sabemos que son eles porque deixan as marcas moi características da súa boca. Vaise notando, sobre todo nas perdas que dá, porque moito choco tes que tiralo ao mar, xa que lastima e non é válido para comercializar. Debe comer o que nos non sabemos, de feito, porque ten unha boca enorme e se adaptou moi ben a este medio e daqui non depredadores debe ter poucos. Hai en marcha un estudo que podería determinar o impacto real do aumento da presenza de peixes apolusitano na poboación do choco. Hai diferentes estudios que din que só se alimentan de caranguexos, pero agora no IEO están a facer uns estudos do contido estomacal destes sapos lusitanos para comprobar se a nosa preocupación é fundada ou non respecto ao choco. O que non barallan polo momento é a posibilidade de comercializar esta especie. Non ten moito valor comercial e gastronómico menos, porque sei que é un peixe insípido. En algúns sitios se está empezando a comercializar, pero nós aquí de momento a lonxa non o traemos. A diario están capturando unha media de entre 15 e 20 exemplares. Lea en Ares, por mor dunhas árbores centenarias. O Concello pide aos propietarios que as corten porque invaden a vía pública e son inseguras. E os donos, co apoio da asociación Apatrigal, demandan que se protexa este patrimonio natural. Son 8 árbores de grande porte, calculan que superan os 30 metros de altura e os 200 anos de idade. O meu tataravó, 1872, comprou a finca, xa aparecían como o linde da finca, aparecen na escritura, sí, notarial. Entón, por lo menos en 1872 xa tiñan un bo porte. O caso é que dende hai anos son motivo dunha tirapuxa entre eles e o Concello de Ares. Requírenos para que fagan un mantemento das árbores para garantir a seguridade na zona. Nos, cando o Concello dixo que había perigo, pois o primeiro que fixemos foi preguntar a un especialista porque tiñamos medo que fose certo. E nos dixo que estaban en perfecto estado de saúde. Evidentemente, hai que mantener estas cousas, non se pode deixar que ocupen a vía pública e estas cousas. Cortamos continuamente, contratamos a unha pá, o sea que non poden decir que non hacemos nada. Pero a cousa foi un paso máis alá. Os propietarios din que o Concello os conminou a facer unha corta completa. Que os cortemos e arranquemos os tocóns e as raíces. Claro, agora os veis moi no borde, pero non estaba tanto. Foron comendo. O interés non é que as árbores estén ben cortadas, sino ampliar. Di que decidiron facer público o caso para tentar defender este patrimonio e están dando a batalla tamén no xulgado. Ten 200 anos vivos. Pero que cousa de 200 anos vivos hai aquí, ao redor? Se todos os árbores as cortaron, se todos os xardines caeron, se todo o edificaron. Es que é unha pena. Ao estar o expediente aberto e xudicializado, dende o Concello declinaron facer declaracións. Explican que, en todo caso, non se trata de exemplares protexidos e o que se demanda é un mantemento que garanta a seguridade. A Asociación pola Defensa do Patrimonio Apatrigal entende que este conxunto debera catalogarse como formación de árbores enlleiras de Galicia para protexela e recoñecer o seu valor histórico e cultural asociado á vila de Ares. Os pementos de Padrón, esperados por moitos, vanse facer esperar, polo menos uns días máis do habitual. A culpa tena o tempo. Explicámolo de seguida, aquí na Galicia Noticias. Imos agora con o noso repaso particular pola xeografía galega da man das cámaras da web G24.gal e comezamos na Coruña. E os seus 16 graus que teñen agora mesmo con esta vista da praia do Orzán. Día moi anobrado en Ourense, con todo hoxe alcanzarán os 21 graus na capital da provincia. No norte da provincia da Coruña, en Ortigueira, a xornada de nubes e claros e 16 graus nestes momentos. Esta que ven é unha vista aérea da cidade de Lugo, unha xornada de ceos cubertos a 14 graus. A máxima do Xalí será de 16. E rematamos no sur, en Baiona, con esta imaxe do Porto Deportivo, día moi anubrado, con chuvias e 17 graus nestes momentos.
A Ribeira Sacra comeza a recoller a súa saborosa cereixa, sí, a Ribeira Sacra, concretamente nas parroquias chantadinas da Sariña, Nogueira e Belesar. E hoxe, xusto aí en Belesar, celebran a súa festa de exaltación da cereixa, pero tamén dos viños, Demetrio. Sí, é que maior maneira de brindar con un bo viño da zona saboreando estas cereixas que nos acaban de deixar, porque é difícil atopalas, hai que volver dentro dunha hora, que volverán colocarse os postos para poder mercar estas cereixas. Estamos con Ramón Porto, que é un dos responsables das armadanzas desta 20ª edición, que xa levamos unhas poucas, Sí, pois 20 anos, a verdade é que notamos a afluencia, notamos o incremento de xente que se pudo ver durante toda a xornada, cada edición vai a máis, e nós como organizadores, pois a verdade que estamos moi satisfeitos porque a xente está disfrutando moito desta festa. Bueno, este ano foi complicado polo tema do clima, chuvia, chegounos unha mala pasada para as cereixas. Efectivamente, a campaña é histórica en canto a cantidade, pero a constante choiva que desde os últimos días, pois a verdade é que nos estragou case un 50% das variedades temprás. De todas as maneiras, como se pode ver, seleccionouse o mellor posible e o produto está en sazón e a verdade é que a xente, a demanda é moi elevada, moi alta. Poucas feiras ou celebracións nun entorno como este, aí, xa non digo en Galicia, no mundo. Eu penso que sí, a verdade que trouxemos a feira realmente ao entorno, onde podemos ver as cirdeiras, onde podemos ver o viño, e ademais comer unha ración de pulpo ao carón do Pai Miño, iso é algo espectacular que non se pode celebrar en moitos lugares de Galicia e incluso, como dices ti, do mundo. Perfecto, xa para rematar, que tal, estánse vendendo ben? Estáse vendendo moi ben, a verdade é que sí, chámalles atención a xente foránea que ven por primeira vez, ou os que fan o Camiño de Santiago, os alemás, ou os ingleses que dicen, pero como pode haber Kirsch aquí, ou non sei como lle chaman a cereixa en inglés, pero bueno, a verdade é que sí, que estamos moi satisfeitos e queremos celebrar moitas máis edicións. Perfecto. Ramón Porto, moitas grazas. Moitas gracias a vos. E sabemos ustedes, ainda están a tempo, mañá, ou hoxe pola tarde, senón mañá, a chegarse ata aquí a Belesar, degustar unhas cereixas exquisitas e brindar con un bo viño desta zona do Belesar. Grazas, Demetrio. A tenreira galega está considerada unha das mellores carnes do mundo pola súa tenrura, suavidade, polo seu sabor, e detrás desa calidade, claro, hai meses de crianza, alimentación natural e tamén o traballo diario de centos de explotacións que seguen sostendo boa parte do rural galego. En Xunqueira de Espadanedo, a segunda mostra de gando vacún reuniu hoxe os gandeiros, os criadores e tamén os consumidores arredor deste sector clave para a economía galega, e ali estivo a nosa compañeira María. O bo facer e o bo comer deronse cita hoxe na segunda mostra de gando vacún e equino en Xunqueira de Espadañedo. Os gandeiros do macizo central ourensán xuntaron as súas mellores reses nesta feira que pretende reivindicar os criados diarios do gando como garantía do produto, da súa calidade e sabor. A crianza en liberdade e os pastos naturais son algunhas das claves dunha carne que cada vez é máis prezada tanto dentro como fora do noso país. A gandeiría, a ver, cada día parece que somos menos e por eso faemos estas cousas para intentar pôr en valor o máximo posible e sacar adiante o que a xente nova se incorpore. Cada vaca ten un nombre, cada vaca sabe onde está, na zona que está, como digo sempre, algunha bótase fora e volve, a noite volve para a casa. Están fora todo o ano, os 365 días do ano, ainda encima transforma moi ben a carne, é unha carne que infiltra moi ben, entón. A campaña do pemento de Herbón comezou este ano con atraso debido ao mal tempo. As chuvias e as baixas temperaturas obrigaron os produtores a adiar a plantación máis de 2 semanas. Dende o Consello Regulador esperan que os primeiros pementos cheguen aos mercados a finais deste mes. Collín así hora 4 por aquí, que había aquí nunhas plantas, pero o que dicimos, colles 40, 50 pementos e o que vas a comelos ti. Polo momento, hai poucos pementos nos invernadoiros de Herbón. A campaña comezou con atraso no inverno, xa que o exceso de choiva fixo que se sementara máis tarde do habitual. Normalmente comezan a finais de febreiro, pero este ano tiveron que facelo 2 semanas despois. O tempo está afectando esta campaña moito, con un retraso como mínimo de 15 días, porque non está favorecendo nada que as plantas crezcan e se desarrollen para que boten a flor e coaje o fruto. Xa foi a campaña toda con retraso, porque xa no inverno hubo moitas horas de choiva e moita oscuridade.
As previsións indican unha mellora do tempo a partir de mediados da próxima semana. Desde o Consello Regulador agardan que a finais de mes xa haxa pementos de Herbón nos mercados. Eu espero que a finales de maio teñamos produción para estar un pouco decente, para ter algo nas tiendas. Ainda que empece a haber algunha bolsiña por aí, pero como produción esperemos que a finales de maio xa teñamos algo. O ano pasado produciron arredor de 85.000 kilos baixo a denominación de orixe protexida Pemento de Herbón, que agrupa 26 produtores. No caso desta cooperativa, a Pementeira, a maior parte da produción vai para grandes distribuidoras, pero cada vez teñen máis pedidos online que venden directamente a particulares. A recollida de algas para a alimentación é xa un importante recurso económico nas rías, sobre todo agora que o marisqueo pasa por horas baixas. A Confraría da Illa de Arousa é unha das que máis toneladas descarga estes días, está en plena recollida. A campaña comezou con atraso, pero avanza a bo ritmo. Cun traxe de neopreno e un fuciño. Así se recollen as hortas de algas no fondo do mar de Arousa. Quítalo pola cañota, cando está na pedra, e córtalas. E mételas no cope. Damos un cope ganchado aquí no cinto e vai botando. Estamos esperando a que medrara a alga, que era moi pequena, veu con moito retraso, e agora estamos collendo todo xunto, o que non collemos antes, e medrou agora todo de repente. Van con atraso, pero as expectativas son boas. Noutro tempo as algas só se usaban como fertilizante, pero hoxe son un recurso en expansión. Na illa empezaron con 12 embarcacións e hoxe son 23. Diversificar o marisqueo cara a recursos específicos, xa que a situación do marisqueo non é moi boa e o das algas é un recurso que podemos explotar, xa que hai moitísimas algas aquí nas nosas rías gallegas. Traballan baixo pedido dos compradores, pero teñen uns topes de recollida e uns talles que compre respetar polo ben de todos. As algas son como as ervas, un ano hai, outro ano non hai. Miramos de coller o grande, para que quede o pequeno para ir collendo para o mes ou así. Temos 6 tipos de alga, empeza sobre €1,40, €1,60 a alga máis cara que temos, tamén é a que menos hai, é a que mellor sabor ten, que lle chaman o codi, unha alga percebe. E despois pode variar de €1,10, €1,20 a leituga de mar. O baleiro en conserva ou deshidratadas case sempre rematan no estranxeiro. Aquí falta costume de comelas, e iso que están cargadas de nutrientes. Isto todo é vitamina todo. Ten silicio, ten ferro. Vamos aos vegetales, legumbres e tal, isto que temos aquí ao lado nos poden aportar igual nutrientes básicos que nos fan falta. Aquí fase ou tortillas de wakame, de correa, para os calamares, como foran calamares, están estupendos. Verduras mariñas apañadas de xeito artesanal, coas que as confrarías buscan seguir a frote nuns anos especialmente duros para o marisqueo. Ata a chegada da refrixeración nos lugares de interior o consumo de peixe limitábase ás salazóns e ás salmoiras. Os produtos secos como o polvo ou o arenque. Os tempos mudaron e os produtos do mar chegan a calquera recuncho. Aínda así, é unha crenza bastante estendida que no litoral se consome máis peixe que no interior. Galicia é unha das comunidades españolas con maior consumo de peixe. Aínda así, somos, en xeral, de carne. Eu son de carne, e a min o peixe a pegarlle un tiro. Pero os gustos son individuais e cambiantes. Yo creo que la carne sigue siendo un poco el fuerte de los gustos gastronómicos de la población, pero sí, el pescado cada vez repunta un poco más. Pero consumo menos carne que consumía. Peixe non moito tampouco, pero bueno, máis que antes sí. Hai un século o consumo de peixe nos lugares do interior era limitado e restringíase ao litoral. Xa non hai eso de interior e de costa. Hoxe, gracias a Dios, a mercancía chega a todos lados e eso pasaba antiguamente. Hoxe a plaza é un sitio onde moita xente ven comprar, cada vez xente máis nova. Bueno, antes, efectivamente, o peixe de cercanía sempre estaba na costa, pero hoxe hai furgonetas e, gracias a Dios, traemos peixe todos os días da lonxa de Coruña, de Celeiro e de Burela. En ten sentido, non? Gracias a Dios, bueno, no interior chegan as peixerías, hai peixerías en todos os sitios e incluso hai os vendedores ambulantes que chegan ao infinito, non? Eu creo que o 99% hoxe en día si come peixe ou come carne é por gusto, non é porque teña máis ou menos problema a hora de mercado. A chegada da refrixeración marcou a diferenza. No interior limitábanse as salazóns, salmoiras ou produtos do mar sometidos a proceso de secado.
Por iso as polbeiras de Maisona eran no interior. O pulpo é outra cousa, aí xa falamos algo fora de serie. O consumo de peixe hoxe en día non ten por que ir ligado ao lugar de residencia. Opinións de todo tipo, pero séguense pensando que no interior predomina a carne. Aqui em Lugo, pelo menos, comemos mais carne que pescado, é. Na costa já se come mais pescado que em Lugo. Que sí, que pola proximidade comerase moito máis na zona de costa. Imagino que o 50% será, máis ou menos. Yo viví en Burela 1 año y medio y bueno, nosotros comíamos carne. Veo que aquí las personas de Lugo comen más pescado sin tener costa y sin embargo la gente de la aldea, porque estuve interna también y cuidé a una señora 6 meses, comía mucho pescado. Esa es mi experiencia. Peixe, carne, verduras ou legumes, o importante é manter unha dieta equilibrada. Temos unha última hora, houve un accidente mortal en Sada, un motorista faleceu ao bater cunha furgoneta. Foi pouco despois do mediodía no lugar de Samoedo cando o home de 41 anos circulaba por este punto dende Sada cara a Bergondo. Por causas que descoñecen, chocou contra unha furgoneta que viña en dirección contraria e saiu despedido contra unha casa.